Bueno, moi bo día a todos e a todas e moitas grazas por participar neste acto de presentación dun novo número da revista Raigame, concretamente do número 53 desta publicación que é un referente no eido cultural en todo o que ten que ver coa investigación científica no ámbito etnográfico e arqueolóxico e que é unha das publicacións referencia desta institución da Deputación de Ourense a través do Centro de Cultura Popular Xaquín Lourenzo, a quenes quero agradecer ese traballo e ese compromiso de anos, de décadas, non, dedicadas ao estudo da nosa tradición, a nosa cultura e todo o que ten que ver coa etnografía da provincia de Ourense e de toda Galicia, e o que supón eso tamén para o recoñecemento das nosas raíces, da nosa forma de entender o mundo e a realidade, que en definitiva pois é do que se trata tamén a análise cultural, non, de ver como botando a vista atrás pois podemos entender mellor quenes somos e o que proxectamos cara ao futuro, non? Nese sentido, dentro da Deputación de Ourense pois levamos moito tempo comprometidos coa defensa da nosa cultura e a nosa identidade e ademais a través de publicacións como esta que tamén teñen a característica de ser adicadas en cada unha das edicións pois algún persoeiro ou ter un monográfico, un estudo monográfico sobre algunha persoa relevante da nosa historia cultural, neste caso de Ferro Couselo, que é a persoa a quen está dedicada este número 53 da revista Raigame. Eu quero agradecer, xa dixen, ao Centro de Cultura Popular Xaquín Lourenzo, pero tamén a Xulio Fernández nomeadamente e a Xavier, que como coordinador da revista, Xulio, pois que é unha persona que sempre está traballando a prol da cultura. Acompáñame tamén Pablo Sánchez Ferro, director do Arqueolóxico Provincial, e, como non, Anxo Lorenzo e a Xunta de Galicia, que sempre está tamén colaborando coa Diputación en todo o que ten que ver coa difusión da cultura. Dende logo, eu creo que en Deputación e Xunta, Deputación de Ourense e Xunta de Galicia temos unha alianza estratégica. Está aquí tamén o delegado, a quen quero agradecer a súa presencia, Manuel Pardo, unha alianza estratégica en todo o que ten que ver coa defensa da nosa cultura e a nosa identidade, porque somos dúas institucións firmemente convencidas da importancia da política cultural como garantía tamén dun dereito que é ese acceso á cultura á cidadanía, e publicacións como esta pois son unha mostra dese compromiso. Pola miña parte, nada máis. Unha vez feitos estes agradecementos, pois xa lle cedo a palabra a Anxo Lorenzo. Moi ben, pois moitas grazas, César, moi bons días a todos e a todas, moitas grazas polo convite a estar aquí. Obviamente, en fin, encantado de poder estar un día máis, unha vez máis en Ourense, na casa no Pazo Provincial, na casa da Deputación Provincial de Ourense, facendo, pois, para presentar este novo número, nova achega, efectivamente, como comentaba agora moi ben o vicepresidente da Deputación, unha achega dunha revista que é referente dentro da divulgación dos estudos, da investigación alrededor do patrimonio cultural. E nese sentido, pues, obviamente, tanto o delegado territorial de Ourense como a mí, pues, quixemos achegarnos aos aquí, pues, para facer partícipes desta difusión, deste traballo, desta nova achega. Xa son 53 números. Eu creo que neste ámbito patrimonial en Galicia non hai ningunha revista, ningunha publicación periódica que teña esta antigüidade, que teña este pouso, este sustrato, e que leve, por lo tanto, tantos anos publicándose, o cal, para min, para nós, para a Xunta de Galicia, obviamente, igual que para a Deputación Provincial, é, sen dúbida, unha publicación de referencia. Obviamente, para nós, como comentaba agora César moi ben, a política cultural non é un luxo, non é algo baladí, todo o contrario, son políticas públicas que favorecen o acceso, que favorecen a democratización social, que favorecen dispoñer dunha cidadanía que coñece o seu, que coida e terma da súa identidade, e ao mesmo tempo nun ámbito, obviamente, onde a cultura cada vez máis é tamén unha industria, é tamén unha fonte de oportunidades, de emprego, de economía, por lo tanto de negocio, que desde logo desde as administracións públicas, e así o exemplifica a Deputación, e desde logo desde a Xunta de Galicia tamén, pois obviamente apoiamos todo o que significa cultura. Pero hai unha parte da cultura que é tamén importante, importantísima, fundamental para a nosa identidade, que é o que ten que ver co patrimonio, o que ten que ver coa nosa cultura de base máis popular, non? De alguma maneira, Raigame foi ocupando ao longo destes anos, e obviamente
teño que darlle os parabéns aos coordinadores, a Xulio, a Xavier, é dicir, un pouco unha publicación que recolle a través desta publicación, que divulga a través desta publicación aspectos que son fundamentais da nosa identidade, da nosa cultura de base popular, e tamén, obviamente, o que son as achegas de persoas, de situacións, de proxectos que fixeron posible moitísimos dos emprendementos que hoxe temos e que hoxe son tamén imprescindibles, como mencionarei agora moi brevemente. Unha desas figuras que forma parte da nosa historia cultural é Xesús Ferro Couselo, a quen se lle dedica este número con motivo do 50 aniversario do seu pasamento, é dicir, o seu 50 cabo d'ano que se produciu no ano pasado. Unha persoa nada na provincia de Pontevedra, en Valga. Valga, se sabe que é un sitio fronteirizo coa Coruña, coa provincia da Coruña, co cal é un lugar case de fronteira provincial, pero que realmente é unha persoa vinculada profesional e vitalmente coa provincia de Ourense, con Ourense. Por lo tanto, un ourensán de Pontevedra a Coruña, co cal é un galego case faltalle Lugo, que seguramente Pablo nos poderá comentar, obviamente, por relacións de coñecemento, incluso a súa vinculación con Lugo. Pero Ferro Couselo, como digo, é unha persoa fundamental na historia cultural deste país, de Galicia e, por suposto, de Ourense. Por lo tanto, este número monográfico fai xustiza a unha persoa que eu creo que é unha persoa que en vida tivo recoñecemento, que tivo, bueno, obviamente, unha capacidade de organizar proxectos e de poñelos en marcha. Foi unha persoa que loitou por proxectos que agora mencionaré moi brevemente, que tivo ese recoñecemento xa tamén no ano 96, cando se dedicou ao Día das Letras Galegas, pero que en todo caso con Raigame, con este número monográfico, séguese un poquinho esa estela de coñecemento, difusión e concreción do que foi a súa achega intelectual á cultura galega. Por lo tanto, unha moi boa nova que Raigame teña esta sensibilidade, esta capacidade para, efectivamente, a través deste monográfico poder recuperar, divulgar a figura de Xesús Ferro Couselo. Quero felicitar a todos os participantes, a todos os autores e autoras que achegaron os seus traballos. Quero felicitar especialmente, obviamente, a Pablo Sánchez Ferro por coordinar este número. Obviamente Pablo ten unha vinculación familiar, pero tamén ten unha vinculación obviamente intelectual, e como ben sabedes, o director do Arquivo Histórico Provincial, non do museo, senón a Pablo vamos a darlle máis, pero bueno, en todo caso nada, non pasa. Do noso do noso Arquivo Histórico Provincial, que foi precisamente un dos proxectos que Ferro Couselo máis pelexou para poder armar e organizar desde Ourense, igual que tamén pelexou pola outra infraestructura do Estado que xestiona a Xunta de Galicia, que é precisamente o Museo Arqueolóxico Provincial, que César xa situaba tamén na órbita de xestión de Pablo, non, obviamente, director César Llana, que foi durante moitos anos director do Museo Etnolóxico Ribadavia, por iso César aí fixo aí un requiebro interesante. Pero, como digo, dúas infraestructuras, o Arquivo Histórico e o Museo Arqueolóxico, que son dúas infraestructuras fundamentais para Galicia e tamén, obviamente, para Ourense e desde Ourense. E nese sentido, eu, e xa non me quero alongar moito máis na miña intervención, a importancia de persoas que pelexaron por infraestructuras que son básicas en calquera sistema cultural. Porque é certo que é moi importante ter programacións culturais, ter eventos, ter actuacións, eso sempre é moi importante, non? Pero é fundamental para calquera sistema cultural ter institucións que permanecen, institucións que realizan o seu traballo de maneira regular, sen necesidade de, en fin, modulando tamén a súa intensidade, e, desde logo, un arquivo histórico provincial, un museo arqueolóxico provincial, ademais nunha provincia como Ourense, que non é, a nivel arqueolóxico, non é unha provincia menor, ni moito menos, todo o contrario. Como ademais Ferro deixou, en todo caso, tamén moitas veces moi claro no seu labor de divulgador do patrimonio, igual que é fundamental ter unha boa biblioteca central territorial, como temos nesta cidade, na cidade de Ourense, que irradia como biblioteca central tamén para o resto do sistema bibliotecario da provincia, e, polo tanto, necesitamos contar nas cidades, no país, no sistema cultural galego, con este tipo de institucións que son permanentes, que son regulares e que artellan e arman, como digo, un sistema cultural
que está máis alá de certos vaivens, ás veces políticos, ou ás veces de modas, ou ás veces de... É dicir, son proxectos estructurantes. E Ferro Couselo pelexou por eles dunha maneira exemplar, e en gran medida se os temos é grazas tamén a outras persoas, tampouco podemos centrar todo, pero en gran medida tamén polo seu impulso. Entón eu con isto xa quero rematar e reitero os agradecementos e o recoñecemento á Deputación Provincial por seguir apostando por Raigame, a todos os que facedes posible a revista, e neste caso o que é o seu coordinador deste número monográfico, a Pablo Sánchez Ferro. Grazas. Moitas grazas, Anxo. Pois agora ten a palabra Xulio Fernández Sanra. Bo día. Brevemente comentar, antes de darlle a palabra a Pablo Ferro, que este número de Raigame corresponde ao último número do ano pasado. Como vedes, está datado no mes de decembro, presentámoslo hoxe por razóns de axenda, e comentar que nesta nova xeira da revista, os que xa coñecedes, vedes que na presentación a cor empezas a abrir lugar. Raigame nacera no ano 94, seguindo un pouco a estela de nós, blanco e negro e tal, e agora, en pleno siglo XXI, temos que poñernos na actualidade técnica, tecnolóxica, e por eso esta nova formato e presentación que lle engade un plus de calidade. Comentar que para este ano no que xa estamos preparando fortes traballos. Comenzaremos con unha miscelánea para dar salida a bastantes traballos que temos de profesores, investigadores, etnógrafos que nos van achegando e que non lle podemos dar salida antes. Seguiremos con un número, como non podía ser de outro xeito, adicado a Otero Pedrallo, este ano Otero Pedrallo, en colaboración ca Fundación Otero Pedrallo, co Consello da Cultura Galega e co Arquivo Sonoro de Galicia. E remataremos as publicacións de ano co segundo número da entrega de Percorrendo os Camiños de Castelao, na Galiza e na Bretaña, donde incorporamos novos colaboradores, importantes colaboradores, como son o Museo de Pontevedra, ou na Bretaña, como é a Universidade de Rennes, o Museo Departamental, ou mesmo o Museo Gauguin. E con isto, nada máis, sentirme moi contento, orgulloso do traballo que os colaboradores nos aportan, e neste caso Pablo Ferro por coordinar e favorecer este número que aporta unha gran cantidade de traballos de personas importantes e traballos importantes. Grazas ás autoridades por estar presentes, gracias Anxo, gracias César, e paso a palabra a Pablo. Grazas a todos por a súa presencia. Grazas, Xulio. Pois nada, director do Arquivo Histórico Provincial, Pablo Sánchez Ferro, ten a palabra. Nada, señor vicepresidente da Deputación Provincial de Ourense, señor delegado territorial da Xunta de Galicia, señor director xeral de Cultura, membros da prensa, Xulio, Xavier, grazas por estar aquí. E, bueno, eu vou facer un pequeno percorrido polo editorial que está comenzando o libro, un pouco resumido, para que teña unha idea de como está pensado este monográfico dedicado a Ferro Couselo. Bueno, máis que nada, pois este número 53 de decembro do pasado ano 2025 da revista Raigame está dedicado ao 50 cada ano do ilustre intelectual galeguista Xesús Ferro Couselo. A revista Raigame sempre atenta a celebrar as efemérides que nos permiten agradecer aos devanceiros as súas achegas a nosa cultura e renderlle xusto homenaxe. Ofreceu as súas páxinas a tales fins. É unha ocasión máis, pois xa o fixo con anterioridade, sinaladamente no ano 1996, cando lle dedicaron ao polígrafo o Día das Letras Galegas, un dossier monográfico que hoxe incluímos como peche deste número por idea de Xulio. Cúmpreme dobremente, como neto e sucesor de Ferro na dirección do Arquivo Histórico Provincial de Ourense, ter a honra de coordinar a homenaxe que Raigame lle dedica. Conmemoramos a súa memoria con motivo do seu pasamento hai medio século. Esa memoria non ten un carácter funerario, a pesar da natureza de efeméride, senón que se caracteriza por estar presente dun xeito vivo entre nós, como dixo Anxo Lorenzo. A obra intelectual e institucional de Ferro Couselo latexa con saúde nos nosos días.
Este feito fai que se justifique plenamente que lle mostremos o noso agradecemento polo seu exemplar compromiso coa nosa cultura. Sumámonos así á afectuosa valoración que do ilustre persoeiro fixo sempre Galicia e moi especialmente Ourense, de quen Ferro foi fillo adoptivo. Coa miña intervención vou explicar brevemente os contidos da revista, dándonos conta da relación de Ferro Couselo con Ourense varios autores. Felipe Senén, cun retrato do home da cidade na que desenvolveu a meirande parte da súa vida profesional. Tamén Miguel Ángel Martínez Cuello pon a Ferro Couselo como referente humano en relación coa súa lembranza dun ourense que foi pura dinámica cultural e artística. Este retrato complétase co certeiro perfil ensayístico que Afonso Vázquez Monxardín fai de Ferro Couselo, sinalando o seu compromiso cristián, a vontade de ser rexamente útil aos seus e a lealdade absoluta a Galicia na historia e no presente. Monxardín afirma que seguramente a cidade de Ourense sería moi outra sen o labor polinizador dunha persoa de Ferro como a él, na mesma idea que dixo Anxo Lorenzo de que deixou institucións importantes que hoxe en día todavía temos a sorte de poder desfrutar. Dicíamos que o legado de Ferro está vivo e podemos engadir goza dunhas constantes vitais bastante cheas de saúde. Para constatalo, podemos fixarnos en algunhas das principais institucións culturais galegas para corroborar tal diagnose. Por unha banda, temos o seu legado á lingua galega, que podemos resumir, entre outras achegas, no seu papel esencial na creación do Día das Letras Galegas, desde a súa posición como membro da Real Academia Galega, dando pulo a iniciativa xunto co seu gran amigo Francisco Fernández del Riego e Gómez Román. Por outra banda, está máis importante obra súa a Vida fala dos devanceiros, escolma de documentos en galegos dos séculos XIII e XVI, que constitúe un tesouro documental que aínda hoxe entusiasma os nosos filólogos, segundo a apreciación de don Xesús Alonso Montero na súa fermosa e xenerosa colaboración memorialística dedicada a Ferro Couselo, que o lector pode gozar como excelente apertura sinfónica desta homenaxe. Por outra banda, temos dúas principais institucións culturais da provincia de Ourense que no seu papel crucial no seu desenvolvemento non serían o que actualmente son ni contarían co prestixio que teñen. Isto xa señalou o director xeral. Por unha banda está o Museo Arqueolóxico Provincial, que recreou e o que dotou de importantes fondos cunha política colaborativa na que interviñeron moitos intelectuais ourensáns, vencellados principalmente ao grupo Marcelo Macías, creado por Ferro, que hoxe segue a ser o principal referente no estudo da arqueoloxía e a historia provincial. Ferro Couselo converteu o museo nun referente dinamizador, se ben hoxe ten o seu papel transitoriamente limitado, mentres agardamos a que rematen as obras de renovación. O antigo Palacio Episcopal que o alberga foi adquirido polo Estado grazas á xestión de Ferro en momentos da nosa historia nos que era moi complexo conseguir as cousas. César Llana Rodríguez, actual director do museo, fainos unha xusta lembranza daqueles primeiros tempos do museo baixo a dirección de Ferro Couselo. Tamén o artigo de Francisco Fariña Augusto, que incorporamos no dossier final, fai alusión ao labor de Ferro Couselo no desenvolvemento do museo e como creador do Arquivo Histórico Provincial. Temos, pois, por outra banda, o dito arquivo entre o legado vivo de Ferro Couselo, un arquivo cuxa situación é absolutamente favorable nestes momentos. Ferro fundou e logrou aquel primeiro edificio. Ferro foi quen ingresou os fondos fundacionais da institución, que son os de maior valor histórico: protocolos notariais, catastro en Senado, Fondo Histórico do Concello de Ourense, arquivos familiares antigos. Hoxe temos unha sede magnífica no antigo convento cuartel de San Francisco, onde podemos desenvolver unha intensa actividade dinamizadora e intelectual, pero non podemos esquecer o papel esencial de Ferro Couselo na orixe de noso arquivo. Non seríamos quen somos sen o seu gran esforzo inicial. Ademais desas institucións públicas, hoxe latexan con forza outras iniciativas de carácter civil nas que Ferro Couselo tivo un importante papel na súa fundación. En primeiro lugar, de xeito moi destacado, a Editorial Galaxia, que é a empresa de carácter cultural de maior relevo de Galicia. Da súa orixe e do papel que Ferro xugou nela, fálanos Antón Vidal Andión, presidente da institución, nunha excelente análisis que expresa o agradecemento que lle debemos á xeración que a fixo posible. Por outra banda, esta Asociación Ouriense, cuxo papel dinamizador da cultura ourensá foi moi importante no último tercio do século XX e que hoxe pervive.
Esta asociación lembrou a figura de Ferro Couselo como un dos seus membros fundacionais, o cal lle agradecemos desde estas páxinas por invitarnos a participar no acto que se desenvolveu no Liceo na data do seu pasamento, 23 de abril do pasado 2025. A isto habería que sumar a produción intelectual de Ferro Couselo, que é moi abondosa e la que dan conta diversas colaboracións de modo solvente. Jesús de Juana proporciona unha breve biografía que facilita o coñecemento da figura de Ferro Couselo. Xulio Rodríguez González, exdirector do Museo Arqueolóxico Provincial de Ourense, fainos unha interesantísima achega a investigación arqueolóxica 50 anos despois de Ferro Couselo, atendendo ao legado que este deixou nesa disciplina tan importante para entender o noso pasado e mostrando aspectos como a súa sólida formación humanística ou un dos fundamentos das actividades daquel a través da formación de grandes equipas de traballo. José María Guileta Franco, fondo coñecedor da obra de Ferro, fai unha achega moi diversa salientando o papel que Ferro Couselo tivo na declaración do conxunto histórico da cidade de Ourense no ano 1975, cumpríndose tamén o 50 aniversario no pasado 2025, así como da súa produción arqueolóxica, mostrando a autoridade práctica a hora de coñecer a realidade do noso territorio, por exemplo, a través da tese de doutoramento Los petrolíferos de término e las inscripturas rupestres en Galicia. Ao final do monográfico contamos con a colaboración de Isabel Almuiña, bibliotecaria desta Deputación, que dá conta dunha importante parte da produción intelectual de Ferro Couselo e que ademais recolle un conxunto de obras dedicadas a él que foron editadas con motivo do Día das Letras Galegas no 1996. Tamén temos un dossier de 1996, outra colaboración de Juan Carlos Rivas, gran coñecedor da obra e amigo de Ferro Couselo, na que proporcionamos unha relación dos seus traballos publicados por orde cronolóxica. Hai pouco que Rivas nos deixou, a súa falta é sentida na comunidade cultural ourensá. Ademais de todo isto, rescatamos materiais históricos que complementan a visión dos colaboradores. Por unha banda, Maribel Outeriño, sempre perspicaz a hora de achar materiais xornalísticos interesantes e de dotalos con precisión de contexto, traenos unha entrevista que o xornalista Álvarez Alonso lle fixo a Ferro Couselo nos seus primeiros tempos en Ourense. Un testemunho de gran relevo para coñecer as orixes do Arquivo Histórico Provincial de Ourense. Tamén incluímos un obituario realizado polo seu inseparable amigo Xaquín Lorenzo Fernández, que apareceu no boletín da Real Academia Galega e que dá conta da calidade humana e intelectual de Ferro Couselo de primeira man. En atención, pois, o explicado nesta introducción editorial, este número de Raigame dedicado a Ferro Couselo conformouse esencialmente sobre dous piares: a memoria persoal e o legado institucional e intelectual. Así, convocados polo afecto persoal e polo prestixio intelectual de Ferro, concorren neste número monográfico un conxunto de autores que xenerosamente quixeron participar nel en canto lles foi feita a proposta. Vaya o meu agradecemento e fondo, o sincero e fondo, pola súa disponibilidade e pola calidade das súas contribucións. Ademais, recuperamos distintos materiais sobre Ferro Couselo para poñelos de novo en valor por iniciativa de Xulio Fernández Senra, director da revista, a quen quixera agradecer a súa disponibilidade e actuacións inestimables para que vise a luz este exemplar da revista Raigame. Fago extensivo o meu agradecemento ao seu secretario, Francisco Javier Álvarez Campos. Ambos mostraron entusiasmo e proporcionaron as maiores facilidades para realizar este monográfico dedicado a Jesús Ferro Couselo. Debo dar o maior agradecemento á Deputación Provincial por brindar o seu apoio incondicional e xeneroso a esta homenaxe a Jesús Ferro Couselo. Agardamos que o público poda gozar da homenaxe que lle facemos no seu 50 cabo de ano. Moitas grazas. Moitas grazas, Pablo. Non sei se algunha pregunta, non? Sí. Quería preguntar a Pablo sobre a responsabilidade de coordinar o número que vai sobre o seu avó e o seu antecesor no arquivo. Supoño que é unha responsabilidade engadida á coordinación que se fai habitualmente dun número, non? A ver, non cabe dúbida, non? A sombra do avó é moi longa. Isto é así. A sorte que tivene que Ferro é unha figura que todavía é moi recoñecida e hai xente que hai testemunhos moi interesantes de primeira man, por exemplo, de
Xesús Alonso Montero. Entón, nese sentido, foi sinxelo que a xente se sumase o digamos, a homenaxe. Pero si, eu vivín como unha responsabilidade como neto e como sucesor no Arquivo Histórico Provincial, que, bueno, é unha circunstancia, digamos, por carambola, non é que eu herdase o posto, sino que fun facéndome funcionario, cheguei ali, pero non cabe dúbida que a súa figura, claro, unha figura moi exemplar, que fixo un esforzo moi difícil nunhas épocas moi complexas, se conseguiu moitas cousas, entón era unha responsabilidade grande, pero tamén disfrutei moito vendo, non, bueno, pues a satisfacción de que é un personaxe moi recoñecido que todavía latexa na nosa cultura, entón iso foi bonito. Entón agardo que quedase ben, eu ainda estou agardando o exame, non, do público, pero bueno, eu penso que Xulio e Xavier tamén axudaron moito e bueno, a Deputación, pues nese sentido puso toda a súa disposición para que pudiésemos telo. Eu creo que quedou moi ben e agardo que bueno, que pues poda dar unha imaxe xeral del e lle fagamos así unha homenaxe de eso no seu 50 cabo de ano. Nada. Moi ben, pois moitas gracias.